Benvidos e benvidas a un novo programa de Entre Tema e Tema, un proxecto locutado por min, Ángel, por Martín e axudado como sempre na técnica por Eva e por Héctor. Mil gracias a todas as persoas que nos axudan todos os programas. Abrimos hoxe o episodio de 2026 cun invitado moi especial. Hoxe, Entre Tema e Tema, Tonito de Poli! Tonito de Poli. Qué guai, maravilloso. Fantástico, fantástico. No, perfecto. No, perfecto. Tonito de Poli, lo asumo. La cagué. No, ¡Ale, Poli! que no. Aparte que no, está perfecto, non cambies nada, non, a verdad non se ensaya. Tonito de Poli es perfecto, todos os nombres son mentira, ese outro mentira máis. Está bueno. Bendito. Entón, temos entendido que Sí. agora mesmo estás nunha situación un pouco difícil con Heredeiros, da que logo falaremos, pero mentres ti segues coa túa trayectoria impecable cun novo proxecto, Poi Floyd. Poi Floyd. Sí, Poi Floyd, claro, estilo Poi Floyd. Sí, facemos música interestelar. Pero bueno, este proxecto xa ven camiñando desde hai moitos anos. Sí. Todas as bandas lonsevas teñen, os seus membros teñen sempre proxectos en solitario para manter o que sería o barco grande en activo, porque depois nos levamos 33 anos, e entonces claro, as vidas de cada un pois camiñan por sitios distintos, vas collendo novas experiencias que nun proxecto tan concreto e tan definido como Heredeiros, pois non ten cabida as túas vivencias o mellor, entonces, bueno, hai que ser pragmáticos e saber que Heredeiros é isto, e ti, para seguir desarrollándote como músico, como persona, pois sigues investigando, e estes proxectos de cada un de nós paralelos teñen esa función de evolucionar como músicos e como personas, e ahora doulle un pouco máis de protagonismo ao meu proxecto, porque, bueno, Heredeiros ten ese pequeno parón aí, está no astillero. Bueno, acabas de dicirnos que non é unha banda que surxira ahora, pero cando surxiu, de onde te veu esa idea de montar ti unha banda Vale, externa a Heredeiros? bien. A primeira vez que eu tomei a decisión de facer unha banda en solitario, o cual non tiña ningunha intención de facelo, porque a banda que fixen foi Heredeiros, a que fixemos, era Heredeiros, e eu estaba máis que satisfeito con eso, só que cando foi o Prestige, vale, pois había unha serie de manifestacións contra como se xestionou esa traxedia. O Prestige foi un petrolero que, pois que por unha mala xestión, exclusivamente por unha mala xestión, pois provocou unha traxedia ecolóxica tremenda nas nosas costas. E entón, eu que estaba moi vinculado ao mundo cultural en Santiago, pois toda a xente que me rodeaba pois quería facer algunha cousa, e ao final se fixo unha xira cunha carpa, que era un movimento Nunca Máis, unha carpa. Sí. Entonces nos pedían a Heredeiros que participáramos niso. E xente como Miguel de Lira, Luis Tosar, toda esta xente, pois me pedían a miña participación, e eu co resto do grupo non quería pois implicarse nesa xira con esa carpa. Entón aí tomei a decisión de facer xa a banda de Poi. Sí. E era unha banda, pois moi combativa, porque, eu son así tan sensible a todo. E claro, vía as playas tan destruídas e todo ese ecosistema, e entón, pois ese proxecto empezou aí, e pois a partir de aí, pois xa siguen o meu proxecto. Foi simplemente para facer esa presencia de alguén de Heredeiros nesa xira da carpa de Nunca Máis. Aí empezou o meu proxecto en solitario. Moi ben. Agora vamos a preguntarche por que proxección tedes para a vosa banda, que plans tes para facer con ela, que planeas experimentar no futuro? Experimentar, esa é a base de experimentación absoluta. Ahora estamos nun traballo que se chama, queremos que sea dentro desta línea de rock interestelar, e, incluindo cousas que acabo de chegar da selva hai unhas semanas, hai un mes prácticamente, e pois sempre intento aportar algo, arriscando moito, porque son letras, e este último single que saiu foi O corpo é un traxe espacial, é unha frase moi poderosa, non é unha frase miña, é unha frase de Barry Long, que é un filósofo, un místico, unha persona evolucionada australiana, que foi discípulo e contemporáneo de Krishnamurti, que era outro gran pensador, que cando tiña eu 15 anos, máis ou menos a vosa edad, podes coller, non hai fallo. E tiña un libro que se chamaba La mente que non mide,
aproveito para darvos este dato que a min cambiou a vida. La mente que non vide, ese libro, non é un libro en sí, realmente estaban recollidas as súas conferencias deste home Krishnamurti. E la mente que non mide, basicamente, se son capaz de explicarlo ben, non vai falta ler o libro, que é cultivar unha mente que non mide nin compara, vale? Porque cada un de nós vimos cunha luz especial e única, digamos de unha forma poética, vimos cunha personalidade, vimos cunhas características únicas que nos fan eso, únicas. Entón non hai necesidade de compararse ni medirse, porque eso genera conflicto e repetición. Porque se tedes comparar con alguén, tens que facer o mismo, pero mellor, dentro do que ti entendes que pode ser mellor. En cambio, nós vimos con esa característica tan única e especial que implica que non tens que compararte con nadie, tens que, digamos, que meterte aí en introspección, ver quen eres ti e proyectalo dunha forma natural. Entonces eres original e para as artes é maravilloso. E entón dicen, ostra, vou facer un grupo. Imos pasar agora a falar un pouco da situación actual dunha das bandas máis importantes do panorama musical de Galicia. Que está a pasar con Heredeiros da Cruz? Bueno, pois que o noso frontman, ese home tan increíble, con ese talento tan impresionante, porque a verdad que é un dos mellores frontmans que hai, e, bueno, non, mellor non sou moi obxectivo, pero, bueno, para min sí, para min realmente é un dos grandes frontmans, pois, bueno, pois tomou a decisión de bueno, seguir a súa carreira en solitario e entendía que non era compatible o grupo e, bueno, e coas súas particularidades que ten el, que, bueno, que se está explicando en distintas entrevistas, pero que eu aí non me vou a meter o dedo nesa olla, porque realmente é unha persona que nos queremos, respetamos moitísimo, e el, bueno, pues é completamente libre de decir o que queira e bueno, que se exprese libremente. De nós simplemente eso, darlle todo o noso cariño, todo o noso respeto, e é máis que a veces nos juzgamos así, eu digo, se ti estás no seu pelexo, igual farías o mismo, sabes? A veces pasa eso. Se ti ves o mundo como ve el, ou se vemos o mundo como ve outra persona, faríamos o mismo que fai esa persona. Nadie fai daño gratuitamente. Todo o mundo intenta facer o mellor que pode. Entonces, bueno, gestiona a vida como pode, non? Entonces, cando un ten un soño na cabeza, bueno, pues ten esa visión e bueno, pues intenta facelo como pode e el, bueno, pues fai o que pode e Dime. Pola túa parte, dirías que teñas esperanzas de que o grupo poda volver? Bueno, nós estamos traballando, vamos a seguir a banda, quer dizer, isto é un Heredeiros da Cruz, non é un nombre casual, un ten que carregar a súa cruz. E unha banda tamén non é só a música, é a actitud tamén. Ti cando admiras a unha persona ou admiras unha banda, claro, ten moitas particularidades todo, quer dizer, non é só as cancións se che gustan ou non ten. Entonces, o de tirar pa diante, ver que todo, bueno, que as cousas pasan e afrontalas, sabes, non crear mundos paralelos, debía ser de outra maneira, non, eso crea ese conflicto que choca ca realidade. Normalmente, cando temos un mundo ilusorio e choca ca realidade, nos quedamos co mundo ilusorio e peleamos ca realidade. Nos preferimos asumir a realidade que esta, que quedamos sin o frontman. Entonces, bueno, pois ahora imos a xuntarnos nós queremos seguir con este proxecto, é un proxecto que nos dou inmensas alegrías, nos fixo conocer a moita xente que está aquí, sabes, iso é unha bendición del cielo, poder compartir tantos anos, facer amigos, que é o que queremos todos facer. Todo o mundo desea que a xente este en paz, que che queira, non? É un pouco eso. E este proxecto conseguiu facer eso durante tantos anos. Entonces querimos seguir e entendemos que temos aínda moito que aportar, que Heredeiros estaba no seu mellor momento, leva moito tempo a facer as cousas ben, moitísimo, e estaba no seu mellor momento. Musicalmente foi increíble porque, xa che digo, as guitarras sonaban como nunca, se probou amplis, é que sinceramente as cousas levan moito tempo a facelas ben e agora estámoslo conseguindo, agora sí. E entón non queremos deixalo, claro, pero, bueno, hai que é unha gran aventura, que a vida é unha gran aventura, entón, bueno, asumimos eso, non? A min estimula as montañas altas. Fixemos agora un bloque máis relacionado
coa parte musical, o seguinte, bueno, falaremos tamén un pouco da túa vida personal, entón, por que fuches tantas veces ao Amazonas e como sobreviviches no Amazonas? Bueno, esa é unha gran pregunta, unha gran pregunta. Mira, me acabas de inspirar para tocar a primeira canción. Vistes que fácil? Mira, eu vou ao Amazonas porque a vegetación que hai ali, a natureza que hai ali é tan inmensa que a propia natureza dache xa unha sabiduría increíble porque, mira, vouche contar unha anécdota. Eu din unha charla entregando uns premios e tal a uns grandes empresarios, grandísimos empresarios. E a comunidade que teñen eles, bueno, pois se premian entre eles, os consumidores e tal. E entonces, durante todo eso, que era así moi, bueno, grandilocuente e tal, iban dando cifras de ganancias de millóns e millóns e cosas. Entón eu estaba dando paso a un conferenciante, a outro, a unha empresa, a un directivo dunha empresa, a outra e tal. E estaban con toda esa magnitud de riqueza, non? A priori. Entón, dixenlle, mira, chicos, eu había 2 ou 3 días que chegara da selva e estuve nun sitio da selva porque a selva amazónica é un universo inconmensurable. É a máis grande, non? Se non me É a selva confundo. máis grande que queda. De feito, só hai como un 27% de territorio que queda virgen no planeta e o 20% está no Amazonas. Pero estáse devorando a unha velocidade tremenda. Polo ouro, non? Que... Correcto, polo ouro. Pero a selva se explota así, se vai por capas. Primeiro se capturan os animales, porque do jaguar véndense hasta os tendóns. Imagínate a piel e os colmillos. Garras, véndense hasta os tendóns do jaguar. ¿Para qué? Porque o jaguar é un dos animales máis totémicos que existe. Entonces, cos tendóns fan pois todo tipo de avalorios, tal. Da anaconda, por exemplo, da anaconda, fíjate, vou te dicir unha cousa completamente terrorífica. Mira, a anaconda a partir de 7, 8 metros non pode cazar, porque ten un tamaño tan inconmensurable que o seu propio tamaño lle impide cazar. Entonces, o que fai é desarrollar algo moi máxico. De feito, o documental O Imán do Amazonas, ten ese, que podes ver o documental na galega.gal. Bueno, pois o Imán do Amazonas eu puxenlle porque eles din que o imán da anaconda. A anaconda desarrolla algo que non sabemos se é unha feromona, se é unha vibración, non sabemos o que é, pero a anaconda, como decía antes, a partir de 7, 8 metros, porque os reptiles hai moitos que nunca paran de medrar. A anaconda é unha delas, nunca para de medrar, hasta que morra nunca paran de medrar. Entonces, con ese tamaño tan inconmensurable, non pode cazar e queda quieta e as presas van a ela. O sea, fíjate que increíble. O sea, imagínate a natureza. Entonces, a anaconda, bueno, todos os animales son totémicos e sagrados, pero concretamente a anaconda é un dos grandes. De feito, hai moitos altares nas distintas comunidades nativas que vas visitando para a selva amazónica que teñen o ovo da anaconda. E que é o ovo da anaconda? É que elas, cando capturan unha presa, digiérena durante meses hasta o punto de que simplemente cagan un ovo que é blanco, porque é calcio puro, porque é o dos osos que van aí todo, e queda como para decir, mira o que se aproveita. E como ten esa virtud, esa cualidade tan increíble que non ten necesidade de cazar, que as presas van a ela, bueno, que fai a xente que está devorando a selva? O que fai é cazar esa anaconda con redes, cortanlle a cabeza e véndelle aos comercios para que atraian os clientes. O sea, te imagínate os nativos, a aberración que é iso. Antes cortanlle a cabeza, antes quitalle unhas glándulas para facer ungüentos de enamorar, o sea, que fíjate a locura do ser humano. Bueno, a locura do ser humano os nativos a teñen moi clara. Non fai falta chegar hasta esta aberración, porque eu teño visto navegando por ríos do Amazonas, ves esas redes, porque son animales territoriales e teñen como se foran rampas para baixar ao río. Entón é fácil capturalas. Podenlle a rede e imagínate un animal tan grande digo que ten que sufrir nesa rede. Bueno, cortaña a cabeza, aquí teñas glándulas para enamorar e despois esa cabeza véndena por $1,000, máis ou menos, que é unha cantidad astronómica neses territorios para atraer aos clientes. Bueno, é algo absurdo. E claro, esa é unha locura que eles non ven, pero os nativos din que
unha especie, o sea, unha comunidade, unha sociedade que envenena a auga que bebe e o aire que respira, xa estás loco perdido, xa non tes máis pa onde ir. O resto xa é chapotear na lama, xa é un patio de locos, porque xa estás loco perdido. Entonces esta sociedade fai eso. E proxectos que se están, bueno, fraguando como Altri, esa celulosa tal, con ese poder de contaminación, bueno, son cosas tan absurdas. Entonces estamos na capa dos animales. Bueno, por supuesto, aves do paraíso, guacamayos, todo, plumas, todo, véndese todo. Vale, unha vez que chegan os cazadores, pasan aos madereiros e se talan árboles tan grandes e tan caros que incluso se contratan avións Antonov. O avión, se ti vas ao aeropuerto de Lima, Bogotá ou por aí, ti ves a veces avións Antonov, son avións rusos que teñen unha capacidade enorme de carga. Bueno, pois eses árboles milenarios, pois os talan. E hai varias especies, como pode ser a águila do Amazonas, que é unha águila inmensa, preciosa, increíble, que só anida neses árboles. Son ecosistemas en sí mismos e son gigantes. Todas estas culturas son animistas, ven alma e ánima en todo, animistas de ánima. E ven en todo, porque a natureza é tan poderosa que che sobrecolle. Nós non podemos facer eso, porque nós obviamente teríamos carballos milenarios, pero nós só temos eucaliptos, e non é un monte de eucaliptos, non é coidamos o teu monte, plantamos eucaliptos, non, é destruir un monte completo de biodiversidade e facer unha plantación de eucaliptos como se planta millo. Vale, entonces claro, eso a ti non che inspira ningún respeto. Vale, unha vez que acaban os madeireiros, van eses mineros de oro que diste, que eses reventan todo, porque teñen que peneirar todo ese sarso que queda, todo, usa mercurio. Xa non hai vegetación. Nada. E iso é terrorífico, pero eso é terrorífico. E despois van os que van a gas e depois perforan. O sea, imagínate a que capa se destruye. Bueno, e esa é a riqueza, non? Entonces eu, retomando o que eu dicía dos empresarios, díxenlles que, claro, ti a medida que vas avanzando no Amazonas, leva bastante tempo chegar a selva primaria, non selva virgen. Selva virgen é selva que nunca escoitou voz humana, e os nativos non che deixan ir normalmente a selva virgen. Eu tuve unha oportunidade de ir, pero porque eles, como che dicía, son animistas, entonces eles entenden que esa selva, por exemplo, hai un instrumento que usan nas ceremonias chamánicas que chaman chacapa, que é unhas follas secas que fai xixix, e esas follas secas recóllense en sitios onde nunca se escoitou voz humana. Por iso eles tamén protegen ese tipo de selva virgen. Pero a selva primaria é unha selva, para poñervos unha idea, non, para explicarme, sería a selva primaria, sería como corazón, ¿no? Aquí sería como, por exemplo, o Bierzo, Ancares, Caurel, sería ese tipo de monte. A selva secundaria sería como os montes de piñeiros e a selva terciaria sería como os montes de eucaliptos, pero a selva primaria, para chegar a ela, claro, leva moito tempo, porque se está devorando moito. Entonces, pasas por uns ríos enormes, non? Moi barrentos, cada vez máis por a minería. Despois aparecen un tipo de ríos que chaman igarapés, que son ríos que temos o tempo, xa, moi xusto. No, es para controlar, no hai todo o tempo que queres. Bueno, non hai problema, moi. Cuanto máis mejor, máis contenido. Pajo ou así, sí, é que pues sale a cuenta. Nada, sigue, perdón. Bueno, vou directamente ao grano. A historia é que eu dixen a estes empresarios que cando cheguín a ese territorio, que é a Reserva Nacional do Purús, nese igarapé, nese río, bueno, pues eses ríos teñen un color tipo, como se fora unha infusión, como se fora un Nestí, tipo Nestí. E entonces ti, cando te bañas neses ríos, con toda a precaución do mundo, vale, estás no paraíso, pero bueno, tamén hai caimáns, hai de todo, que dice, claro. Entonces, cando te bañas neses ríos, a piel, o corpo, te queda cun olor especial, porque son ríos que teñen ese color porque están macerados en follas de árboles como, por exemplo, o canelón. O canelón é o árbol máis duro que existe. Os nativos fan infusións para fortalecerte, pero en cambio hai moi pouquiños, porque os madeireiros van a por eles. Que conste que os madeireiros teñen moita precaución en cortar en ese árbol, non cortan en canto atopan, porque a veces rompe a cadena da motosierra, imagínate o duro que lle salta a cadena, entón deixano po final. Bueno,
Entón, estes ríos están macerados nesta vegetación tan increíble. Ti te bañas, bebes esa agua e nutre dunha forma especial, só notas. Despois, todo é un vergel, claro, hai unha fruta que parece como un chícharo, como a vaina duns guisantes, dun chícharo, que non se come o chícharo en sí, comese que sería a pulpa, entón cómelo. Entón, ti imagínate, bañaste, comes eso, respiras ese aire, porque xa ese aire, cuidado, con ese sonido tan increíble. O sonido tamén é moi importante. Por exemplo, eu teño acúfenos. Os acúfenos son de tantos anos de rock and roll, que che peta na cabeza, non? E tes un sonido dentro, constante, non sei se sabedes esa historia. Entonces, bueno, pois nós tocamos con batería Medín durante moitos anos, que foi batería de estudio en Glasgow, e el, como era batería de estudio nos estudios Warner, pois lle poñían nos cascos, sabes, lle poñían a súa frecuencia para anular esa frecuencia, sabes? E ti tes un pitido, entón para anular ese pitido se estudia ese pitido, Sí, sí. vale? Entón che fan a mesma frecuencia que ese pitido e che anulan. Entón ti escoitas perfecto. Entón para gravar lle metían ese pitido. Bueno, pois na selva a mí me anulaban o meu acúfeno, pois non sei, pois calquer grilo, calquer páxaro, porque sabes? Entonces dicía eles aos empresarios, isto é auténtica riqueza, chicos, porque o outro, ao final, quen te va a comer es la tierra. Nos pensamos que somos da terra, pero que a terra é nosa, pero non somos da terra, e iso é moi triste. Por eso vou á selva amazónica para precisamente ter este contacto con estas comunidades con tanta sabedoría. E agora vou a cantar o tema, pero vou a presentar aquí. E entón vou a cantar un tema dunha tribu, mira, vou presentar a tribu, mirade. En este último viaxe conocí a unha tribu que se chama os Unikui, vale? Estes Unikui, claro, están quedando sin selva. Entonces, os nativos que quedan sin selva chamanlle caboclos, porque un nativo non sabe o que é traballar. Por exemplo, é moi difícil explicarlle que é traballar, que ti dedicas teu tempo, túa vida así alegremente a outros. Eles non entenden o concepto que nós temos do traballo. Pero claro, quedar sin selva, vense obligados a traballar. E as mulleres son os que peor o pasan. Bueno, pois estes nativos, que despois quedan completamente desolados, teñen unha cualidade increíble, que resulta que eu perdíme 2 veces na selva e é unha situación moi comprometida. Entón eu estuve estudiando cun tipo que chaman Apolo a ver como se pode adentrar na selva e volver a onde está a canoa sin perderse, porque na selva hai moito tipo de selvas, pero a selva esta concretamente entre Río Branco, Acre, Purús, todo por aí, é unha selva moi plana, como unha vegetación moi frondosa, enorme. Entonces, claro, está toda o que sería o teito cuberto de vegetación e pois moi, sabes, con moita nube, porque genera moita humedad. Entón, como te orientas aí? Pois pola memoria. Solo por a memoria. Atendo que che digo que isto é moi importante, chicos. Cando vai a selva. No, tamén. atendo que digo... Hai que saber de todo. Non hai que saber de todo. Atendede que isto é moi importante. De feito, a sabiduría igual non ten moito que ver con coller conocimentos. Isto é sabiduría. Estou dicindo que vos a explicar o que fai a tribu esta, mira. Pero quero poñer en contexto para que vexades a magnitud do que estamos falando. Mirade. Entonces, eu perdíme un par de veces, de acordo? E dixe, como se orienta na selva? Entón, collín a un guía que se chamaba Apolo, que leva desde o ano 1978 sendo guía de xente como a min friki que vai a selva, vale? Entonces, dixe, vale, como se orienta un? Dixo, bueno, en primeiro lugar, tens que ter unha brújula. Os que somos así, ¿no? Por lo menos para saber a orientación, pero a brújula vale de moi pouquiño realmente, porque ti cando atracas ca canoa e te adentras na selva, porque chegas á selva a través dos ríos, e unha vez que te queres adentrar na selva, o que faz é adentraste na selva, pero ao volver non sabes exactamente, podes volver ca brújula máis ou menos por onde está o río, pero non sabes se che quedou a canoa a tua dereita, o sea, é terrorífico, bueno. Entonces, como se fai? Se fai pola memoria, exclusivamente. Entonces, ti vas andando e te imagínate. Entonces me explicou así, como explicaron a mí. Entonces, vas co machete, o machete sí é importante, porque sin machete non podes avanzar, pero eles non cortan alegremente, eles teñen un respeto por a selva escrupuloso, eles... O sea, ti vas diante, de feito, a primeira vez que me perdín foi por eso, porque vas diante dun tío que vai co machete, pero como gire así un pouco para atrás e mires outra vez, é todo vegetación, xa está. E eles son tan sigilosos que xa está, xa perdeste referencia toda. É como estar no mar
sin ningún tipo de horizonte. Igual, así é a selva. Solo que inmensamente verde e nin un palmo de nariz. Tens que ter moito cuidado con pisar, porque ali, claro, as serpientes se quedan quietas e, bueno, hai territorios como pode ser Tambopata, que hai unha serpiente que se chama xuxupe, que ataca ela, que é unha serpiente territorial. Bueno, incluso sube aos árboles e se tira desde arriba. Entonces, esto, con toda esa precaución hai que andar pola selva. Bueno, entonces a memoria. E diste, vale, fíjome nesta raíz, nesta planta, vale, ando 50 metros e me fijo noutra, ando 50 metros e me fijo noutra, e me vou quedando. Ostras, pero aos 100 metros, tío, dixen, guau. Hai 50 plantas. Pero quen se acorda da primeira referencia, tío? E eu, pero que estamos locos, que pase, isto é imposible. Entonces, eu, antes de que me perdera completamente, quixen dar volta e xa estaba perdido, xa me perdín, porque non é o mismo ir nesa dirección que de repente dar volta, e porque toda a memoria que estás acumulando, ahora tes que dar a volta ti tamén. Sí. Entonces, dixo, e eles me avisaron, vale, se ti te perdes, tes que quedar quieto, que nós en 24 horas atopámoche, se te moves non, pero se non te moves en 24 horas atopámoche, só tes que manterte con vida 24 horas, vale, pero como, vale, entón me quedaba quieto e me ven un miniño así mirando para min, hola, tal, bueno. As 2-3 horas, bueno, e eu dixía, Dios mío, vale, funo intentando unha e outra vez e nada. Obviamente, sí, depois podes atopar un árbol grande que che dá un margen de maniobra mellor de 100 metros, pero pouco máis. Entonces, estuve unha semana peleándome con eso e non fun capaz de desarrollar nada interesante e moito menos adentrarme só na selva. Vale, este tío, con este sistema de memoria que non son capaz de avanzar 100 metros sin perderme, este tío, este Apolo, anda 3 días na selva, 3, cas súas noites, 3 días e volve exactamente onde está a canoa, 3 días. Vale, a tribu Nicuí anda semanas pola selva, semanas, pero atende, que ahora ven, e vou tocar un tema Nicuí, anda semanas pola selva, pero atende, que ahora ven o máis guai, mira, cando un jaguar empeza a rondar unha comunidade nativa, ti non sabes exactamente se está de paso ou non. Ti ves unha pegada dun jaguar e diste, ostras, e ali comen persoas, aí non andan. Ves unha pegada dun jaguar e diste, ostras, o jaguar non che ataca de repente, ronda. Entón ven unha pegada dun jaguar e din, que está, de paso ou está rondando? E por que non saben se está de paso ou está rondando? Porque o jaguar pisa sempre exactamente no mesmo sitio. Que? Hombre, o jaguar pisa exactamente sempre no mesmo sitio. Para que? Para que non sepas se está de paso ou está rondando. Entonces, que fan eles para orientar o jaguar? Collen unha espiñita destas, a mesma que usan... E o poñen na huella, que listo, ¿no? Eres, que guapo e que inteligente. Moitas grazas. Que Coño. arruineicho de sorpresa. Non é ninguna sorpresa, é que ves como é que me encanta que o dixeras, ademais. Entón, eles collen con moito cuidado, aí, bueno, e poñen a espiniña esa, aí para que o jaguar pise e me detectastes. Bueno, pois a tribu Nicuí anda semanas pola selva e volve por sus propios pasos. Son os guerreros, ainda presumen de pisar exactamente onde pisaron. O sea, ti imagínate, estamos falando de... Bueno, pois esa é a capacidade cognitiva que desarrollan eles. E simplemente unha pincelada. Esa capacidade cognitiva está en nós. E ahora canto a canción, pero para que vexas que non é tan que decir, que non é necesario nacer aí, que eso está dentro de nós, se pode desarrollar. Eu estaba nunha selva, nun dos viaxes hai anos, que chaman os páramos, que é unha selva de 2000 metros de altura, unha selva, chaman as selvas tenebrosas ou páramos. Bueno, e levamos varios días, aí sí que hai áreas movidizas, é unha selva moi peligrosa, pero bueno, tiña ganas de ir ali, íbamos coller unha serie de plantas así para estas ceremonias tan increíbles, e entón eu estaba na hamaca e o son da selva é impresionante. Que chaman o son do gran espírito. É alucinante co son da selva. Pero había un sonido que facía como un distinto, porque a medida que estás avanzando na selva van cambiando os sonidos. E eu dixen onde, oye, que é este sonido? E me dixeron, ostra, esta é unha rana que se comunica unha con outra a través do río. Isto é un río. Mi má, levamos unha semana sin ver un río. E sí, pois está no río tal. Entón, puseme na hamaca esa noite e quedei aí concentrado e entón empecé a crear un mapa tridimensional con ese sonido e por a mañá levantei, me encantó amaneceu, collei un machete e bum, e cheguei ao río. Entón, imagínate a satisfacción que é poder empezar a desarrollar esas capacidades. Bueno, pois esta xente tan increíble, unha vez que lle quitas a selva, non valen para nada. Para nada. E os maltratan.
os maltratan e lle chaman caboclos. Entonces eles teñen temas, que é o que vou a cantar ahora, un tema deles, con todo o respeto do mundo, porque carai, estes son temas serios, un tema onde eles falan do paxariño que né. Paxariño que né é como o espírito que non se perde. Eles ahora xa apelan ao rollo inmaterial, porque a selva a están a destruindo. Entón, o paxariño que né. E falan da India, cantan un tema a India, porque ven que as mulleres aínda pasan peor. Entón, India guerreira, e chegou, bueno, e chamanlle caboclo, pero eles usan en vez de caboclo como un indigente, pero eles danlle a volta e como aínda o defenden. E despois falan da Llurema, e bueno, como é na parte de Brasil, ten bastante cousa que se vai a entender. E se non, bueno, pois disfrutades dun tema do Sunicuí aquí, que eso tamén é un privilegio, ou non? Pois vamos ahora. Poño esta bandolera, vou a presentar a bandolera e a guitarra. A guitarra chamanlle Atlántida. Non, igual non facía falta aí tanto, non? Sí, total. É que eu teño a voz estupenda para escribir a máquina. Canto máis volume, mellor. Vale. Esta é unha Martin, a guitarra é unha Martin, chamanlle Atlántida, eu poño nombre a todo. E a bandolera é unha bandolera que, bueno, que está feita por unha señora que lle facía as mesmas... Esta señora, que aínda vive en Los Ángeles, era que lle facía as bandoleras a Jimi Hendrix. Mira se son friki. Sí, a misma, sí. Matruso Richard, Estudio 54. Santiago de Compostela. Pasariño que né, que ven do alto mar, soprando o meu corpo para me curar. Pasariño que né, que ven do alto mar, soprando o meu corpo para me curar. Pasariño que voa alegre cantando, seguindo o meu corpo, vai me curando. Pasariño que voa alegre cantando, seguindo o meu corpo, el vai me curando. O mata sagrada que me encontrou, o poder do espírito, a magia do amor. O mata sagrada que me encontrou, o poder do espírito, a magia do amor. Oh Índia, oh Índia, oh Índia, oh Índia, oh Índia guerreira chegou pra trabalhar, cabocla, Llurema, Lluremeira, Llurema. Oh Índia guerreira chegou pra trabalhar, cabocla, Llurema, Lluremeira, Llurema. Oh Índia, oh Índia, oh Índia, oh Índia. Chegou, águia branca xa chegou, o poder da floresta é o voar do beija-flor. Chegou, águia branca xa chegou, o poder da floresta é o voar do beija-flor. Oh Índia, oh Índia, oh Índia, oh Índia. Oh Índia guerreira chegou pra trabalhar, cabocla, Llurema, Lluremeira, Llurema. Oh Índia guerreira chegou pra trabalhar, cabocla, Llurema, Lluremeira, Llurema. Oh Índia, oh Índia,
aquella entrevista, ¿no? Teño máis preguntas. Máis preguntas, pero sí, en serio. A ver, o importante aquí son as preguntas, porque as respostas están todas aí. As respostas están todas aí, solo que nas vemos porque non temos preguntas adecuadas. Claro, pero a verdade sempre está, non é inmutable. Non chegamos a elas porque non somos capaces de formular a pregunta adecuada. Así que toda a responsabilidade é vosa. Queríamos tamén mencionar antes de rematar o concerto que deches en decembro, que foi o día que nos encontramos ti máis eu na Supersonic, Sí. con todos fenómenos de Galicia. Queríamos preguntar tamén, nese sentido, sobre todo a xente que tocou, como ves o panorama de artistas e non só de artistas, sino de xente que se dedica á música en Galicia, dende a túa... Bueno, dedicarse á música a nivel profesional non creo que sea unha lección que tomes ti, creo que esa vida che pon no sitio, porque cando te das conta que non podes vivir sin a música, non che queda outra que vivir da música. E entón, bueno, pois trátase diso, non? De que a xente que ten ese coraxe de que a súa vida sexa, bueno, pois o mellor posible e disfrutala ao máximo nivel, pois exise esa entrega, non? E como dixen antes, a vida é unha gran aventura. Entón, estar rodeado de xente que tomou a decisión de facer o que entende, que a fai feliz a pleno rendimiento, para min é unha bendición, porque realmente o problema é a xente que non é feliz. A única enfermedade deste mundo é a infelicidade. Sabes? É a única enfermedade, se curara esa, pero non é fácil, a xente non sabe vivir e nin sabe ser feliz, entonces claro, pois molesta demasiado. A xente que non sabe vivir normalmente molesta, empeza a buscar culpables en todos os lados e claro, ese é un problema moi serio, sí. E despois, bueno, non temos o coraje de seguir o noso propio camino e preferimos tamén aborregarnos, e hai xente que ten esa capacidade, esa elocuencia de que, bueno, pues parece que ten toda a solución, non? E se genera estes rebaños tan peligrosos. E bueno, pois eso. Por eso eu, a xente que ten ese coraje de vivir do que sinte, pois para min, vamos, genial, estou moi contento entre eles. E en Galicia, que debe ser tamén por este aire do Atlántico, e tamén ao mellor o noso territorio tan pétreo, granítico, e cos carballos aínda que quedan, con esta maravillosa herencia que temos máxica, pois eu creo que hai moita xente que ten ese coraxe e o fai. E si, eu creo que como diste, ese panorama musical, pois está moi saneado e moi potente, sí. Sí, moi guai. Hai algunha banda ou algún cantante que agora mesmo te este a chamar especialmente a atención? Madre mía, tío, todos. Que poidas No, sí, claro. sí, a mí má, todos. A mí é que eu son moi fan de moita xente que me maravilla. Que? Bad Bunny, digo, entre Bad Bunny. Bueno, Bad Bunny ten seu mérito, quer dizer, que cada un ten o seu punto, que hai música que, igual que cando escoitaba Polla Records, miña nai se rasgaba as vestiduras. E tal, pois claro, eu penso que a música está nunha vibración. Por exemplo, mira, con Heredeiros, nos realmente o que mantén vivos Heredeiros é a xente xoven que está retomando, non? Esta xente veterana que levanos escoitando os Heredeiros e van os concertos que hai aquí, pois ve como nas primeiras posicións cada vez están os chavalotes máis bravos, non? E eles van quedando máis ao lado da mesa de sonido para escoitar millor, vanse. Entonces, debe ser que hai algún código aí, porque o rock and roll, claro, ten ese poder, non? Saleu dos esclavos, imagínate, a música máis libre do mundo nace nese contexto, non? E entonces, claro, conmocionou todo e ten algo aí no ADN esa música, en esa vibra que fai que a xuventud pues tire, pero depende no plano onde estés. Entonces hai música para todos e para todo. Entón, bueno, pois artistas, a ver, mira, os que me molaron a min toda a miña vida, bueno, os clásicos de toda a vida, obviamente Pink Floyd, por eso o meu roi chama Poi Floyd, é un homenaje e tal. E bueno, Pink Floyd é porque nós en Heredeiros tivemos unha vez unha reunión entre todos e dixemos, cal é o teu grupo preferido? O cual é unha pregunta como se dices, cal é o teu fillo preferido, se tes 15, non? Diste, cal é teu grupo preferido? Bueno, a mí gustame de Led Zeppelin. No, dime un. Bueno, pero que tamén, no, pero ten que ser un. Eu, no, a ver, deixa pensar. Tens de quedar con un, tal. Entonces, bueno, cada un de nós tomou unha decisión, non? Tucho quedouse con Rollins, Fran Velo quedouse con AC/DC e tal, e eu quedeime con Pink Floyd, non? Así por decirle tal. Entonces,
claro que me conmocionou esa música no seu momento e tal. E ahora, bueno, pois eu creo que artistas así que podamos conocer todos, pois Manu Chao creo que é un dos grandes que está aí facendo cousas moi Sí. potentes. É así un dos que últimamente cos seus discos en solitario e, bueno, e saco Mano Negra me parecía unha proposta moi interesante e é un tío que investiga moito e é moi honesto. Santiago Userón, que é un home que, bueno, formou parte de Radio Futura, que era unha das grandes bandas que a mí me fascinaban, e ahora en solitario con Juan Perro tamén, un home que investiga moitísimo e o admiro moitísimo. E, por supuesto, home, Rosendo Mercado, el gran maestro, que nunca se valorará suficiente as letras de Rosendo. El asa del cubo, si baja subo, o sé que no estoy en mi juicio. Bueno, esas grandes letras de Rosendo, esas habrá que analizalas un día. Tiñan que dar o premio Nobel. E despois daqui non sei, eu crieime obviamente los Suaves, para mí los Suaves son Dios en la tierra, e Yossi fai unhas letras increíbles. Conduciendo son las 6, la botella entre los pies, las penas viajan en coche. Normal. Ese Yossi. E os Suaves increíbles. Home, por suposto, Siniestro, aquí foi tamén que me inspiraron moitísimo, e que, che podía decir 40.000, vamos. O sea que va, pero sabes que todo máis vinculado aí ao rock, non? Actualmente a que te estás dedicando? Vemosche moito en moitas entrevistas na Galega. Bueno, eu traballo na Galega, non é que traballe especificamente para a Televisión de Galicia. Bueno, sí, especificamente traballo para a Televisión de Galicia, pero non contratado pola Televisión de Galicia. Eu traballo en produtoras privadas que os meus servicios nesas produtoras son basicamente de crear contidos, sabes? Eu xenero contidos audiovisuales de programas, guionizo e tal, ese é o meu vínculo ca tele. A veces saio tamén, a mellor escribes un guión e che propoñen facelo ti ou que sea, eso é o meu vínculo ca tele. Estou intentando facer o que sería o climax da miña felicidade, que é ir á selva e que os meus documentales pois xa se financien só os meus viaxes e, bueno, e de feito estamos agora cunha produtora de Asturias que quero, bueno, pois neste próximo viaxe que eu teño planeado para setembro, porque unha das comunidades nativas queren que construya ali unha cabaña e que este ali con eles e, bueno, eso xa é unha bendición porque é o meu quinto viaxe á selva e eles vanche como abrindo, sabes, deixando, ven ao teu compromiso, entón vanche dando espacios, sabes, como acollendo máis. Sí, vamos a preguntarche si tiñes pensado volver a... Sí, eu, ostras, por cubrir todos os anos ou cada 2 anos, son viaxes moi costosos, que exigen unha ingeniería de preparación tremenda e despois un grado moi alto de aventura. O que dicías ti, non é que sea peligroso, tens que estar moi atento, pero o propio feito de estar tan atento na selva, ao final se convirte nunha bendición, porque de verdade, o estar sempre atento, ao final é como descansar andando, sabes? O sea, e bueno, pois, quer dicir que vamos, que procuro ir cada ano, cada 2 anos, e a medida que vas indo, bueno, pois, por exemplo, eles teñen seus gurús, non? Pasou un detalle increíble que fun a visitar un dos grandes maestros, o que podía ser un discípulo de Jesús de Nazaré, porque ali hai unha especie de Jesús de Nazaré que é o Padriño Sebastián, que é un home que gracias a él hai un territorio inmenso que forma parte da Reserva Nacional do Purús, Acre e Río Branco, un terreno inmenso, gigante, que está aí o Seo de Mapiá, que gracias a él toda esa selva é virgen. Esa virgen ou primaria, que decir, non se toca. Hai moitos anos, chegou ali, bueno, pois un dos que chegou ali ca canoa e montou esa comunidade tan poderosa de guerreros que impiden que, vamos, que temblan todo o mundo. Bueno, pois ese é un velliño que eles só teñen como nun paraíso, porque a selva, cando entras, é un infierno. Eu digo, Dios mío, que comerán os mosquitos cando non estou eu? Bueno, é terrorífico. Pero despois chega un momento que ti o corpo faise e se convirte nun paraíso, e depois te levantas da hamaca, te bañas, bebes ao mesmo tempo, é increíble. Bueno, pois dentro do paraíso que implica esa selva primaria, hai sitios que xa son aínda máis increíbles, como pode ser o Yakumama, que Yaku, bueno, Yakumama é como se di Anaconda, a madre del agua en Machiguenga, bueno, un sitio increíble, bueno,
o paraíso en la tierra. Bueno, entonces aí teñen a esta xente que son auténticos maestros, son xente que guiaron as súas comunidades durante moitísimos anos e ora na reta final que non sabes realmente vislumbrar que idade poden ter 100, 120, 90, que increíble, o sea, é brutal. Entonces están nun sitio que como ver al pequeño Buda, están en sitios de agua cristalina, todo cheo de frutas, os teñen ali e eles, xa, para eles trascender, xa, no, e entonces eu iba e o canoeiro, digo, ti vas moito por aquí, joder, non, pero como che vexo cunha cámara e este con cámara nada, eu como? Vamos, olvídate da cámara, isto é un sucedáneo, non a miña intención, o da cámara, bueno, pois sí, pois se o podo financiar, pero non, eu quero é conocer esta xente e ter estas experiencias e tal. E entonces me levou a este home que non podería acceder de ninguna maneira. Entón, claro, estar nunha presencia así tan poderosa dun home que traballou con tanta conciencia durante toda a súa vida genera unha aura moi poderosa e só o que che di, claro, hace temblar a tierra. Por eso vou. Oye. Imos ir pechando con Sí. varias cousas antes de acabar, porque hai cousas que queremos facer. O primeiro é unha ronda de preguntas que facemos a todos os artistas que veñen. Son rápidas e son de contestar breve, o sea, rápido, vale. sin pensar moito, sabes? Seré breve. No. Seré breve. Saber y ganar. No, que conste que o fago adrede, porque para darvos contigo. No, mellor, estamos encantados, o sea. Claro. Dime. Entón, o primeiro sería que definas como ves a música galega nunha frase. Actualmente, claro. Pletórica. Perfecto. Esa é a resposta. ¿Alguna explicación? Eso sí que puedes dar. Que desarrolle la frase. Eso puede. Claro, primero da esa frase, ahora puedes explicarla. Sí, bueno, pues mira, a ver, pletórica porque estás conseguindo, por exemplo, a través de xente como as Tanxugueiras e tal, estás conseguindo cousas que, bueno, pues a música no fondo é mestura. Eles falan de tradición e tal, pero realmente a tradición tamén no seu momento foi mesturar cousas. Entonces, bueno, pues estes proxectos tan interesantes que están chegando a tantos sitios, pois a min, joder, me congratula poderosamente porque nos axuda a todos, carai, sabes? Visibilizan a nosa cultura. Mira, o idioma, a veces pensas que o idioma no fondo é música, sabes? As palabras teñen, claro, un background moi poderoso, non? Un background moi ancestral. Entonces, eso, por exemplo, pelouriño, pelouro, tal. Mira, a miña avó decía para mostralo así nunha frase, ela díxeme, desbrosa aí, quita aí esas silveiras, quero mirar como está esta terra para ver se podo plantar algo. Entonces, como era terra que había tempo que estaba así con silveiras e tal, en canto llas quitei, ela colla a terra, fai así e di, esta terra ainda ten nai. Esta terra ainda ten nai significa que esta terra ten o pH adecuado de humedad. Pero claro, esta terra ten nai significa que pode parir, e esa poesía do idioma. Bueno, a veces os idiomas pensas que son unha barrera, entón teñe musicalidade e todo. Entón hai xente que pode pensar que é mellor cantar en castellano para triunfar fora, tal. Eso se chama poñer o carro diante dos bois. Claro, porque realmente a música ten que transmitir a un nivel moito máis profundo e esas palabras só temos. E como dicía antes, que cada un de nós vimos cunha luz especial e única que só nós podemos transmitir. E se queda sin transmitir, queda sin transmitir. Non che vai a ocupar ninguén o teu lugar. Entón, por eso que esta xente que fai que co idioma e que a nosa cultura pois teña esa trascendencia e a xente pois empatice con nós, pois é unha bendición. Por eso, xa che digo, e os grupos cada vez están sendo cada vez máis profesionais e bueno, estás vendo que como diste, que o panorama musical pois e o público, sobre todo, é que sin o público, bueno, eu tampouco teño que dicir que non entendo que haya público nin artistas. Eu creo que un concerto ten que ser todos, é como generar unha familia, sabes? Como que todo o mundo aporta, sabes? Todo o mundo é importante, senón... Agora queríamos facer a segunda pregunta. Sí. Actualmente o voso grupo favorito en lingua galega son? Home, ahora temos así moito vínculo co de Rapans. Estamos así de Rapans, estamos así moi Despois vamos falar unha cousa que che vai dar a risa. Vale. No. Que les, bueno, pois creo que están facendo un traballo moi ben feito, acaban de publicar un tema estupendo con videoclip increíble e bueno, están facendo as cousas moi ben e
E a verdade que nos mola moito así destes últimos, pero obviamente, pois mira, antes nombrei as Tanxogueiras e bueno, e cantidad deles máis, sí. Unha recomendación así de música así máis emerxente, a mellor que penses que coñece pouca xente para escoitar? Pois mira, algo que ides a quedar fascinados, hai un grupo que é un grupo, bueno, podías chamarse grupo chamánico, un grupo que é un grupo que eu tive a fortuna de conocer e estar así nun inipi, nun temascal deste de sudoración e cantan increíble que se chama Coral Rojo e teñen unhas músicas increíbles, Coral Rojo. É algo que vos va a volar la cabeza e de saber escoitar a guerreros cantando, como afinan, a potencia que teñen, non andan con... Non son chilao para nada, nin son así lánguidos, nin nada deso, o sea, son xente son guerreros auténticos e teñen un timbre de voz e unhas letras increíbles. Coral Rojo. Me lo vais a agradecer. Apuntamos. Esperemos que sí. En menos de un ano, gustaríavos facer unha colaboración con... Bueno, non sei, tío, as colaboracións eu non son nada fan das colaboracións, en serio, non, pareceme como unha especie de programa de televisivo aí. Non, de feito escapo bastante, que ten que ser dunha forma moi natural, non pode ser unha colaboración por intereses, mira que guai, que tal, non... As entendo, vésolle por o productivo que é, si actúas con este, pero que... Tío, pero ti te vas a enamorar, o sea, ti te vas a enrollar cunha tía, o sea, te vas a enamorar dunha persona que, por que? Porque seu pai ten un coche que che mole, non? Que decir, iso non vai ser. Que decir, realmente hai que ir un pouco sin objetivos na vida. Eu creo que as colaboracións teñen que surdir, non, sabes, non é coller unha lista e a ver que é o que está de moda e me apego a él, sabes? Non, a mí non estou cómodo nese mundo, non estou cómodo. Ten que ser dunha forma moi fluida, como conocer a alguén. Por exemplo, eu colaborei con Santiago Serón porque surdeu, ele estaba dando unha masterclass e eu puxenlle o tema da mariñeira e tal para que o traballara él, porque en eso consistía, non había que propoñerlle un tema e ele colleu o tema e foi un seleccionado, eu e máis varios, estaba SES tamén aquela historia, e entonces surdeu a colaboración con él, surdeu a colaboración Heredeiros con Rosendo Mercado, pero tamén porque estaba no mesmo estudio e tal, quer dizer, que surda así un pouco, pero non desde o... Sí. Pero é o que eu sinto, quer dizer, porque eu vivo a música a ese nivel, a nivel delicado, a nivel de que me enfaja millor, non teño... Quer dicir, traballo sin objetivos, digamos, sino disfrutando o camiño. Entón, se puderamos cambiar a pregunta, de que artista gustaríache aprender? De todos, pero se son un desastre, por Dios, se son un fraude, me carago. Eu non sei que fajo aquí. Madre mía, hai algúns que te lla la sangre, hai uns que nos podes coitar, porque entón xa me poño de mala leche. Xa dixo, que fajo eu aquí, Dios mío, por Dios. Dios mío, ainda sigo, eu non podo escoitar un solo de Richie Blackmore que ainda sigo temblando, o sea, aprendo de todos, como non vas a aprender? Cada un que as súas particularidades, sabes? Pero de todos, non sei, de todos, certamente de todos, que non se, a ver, que non sean solo de rock. Por exemplo, Residente me está flipando moitísimo, me parece que fai unhas cousas completamente apoteósicas e tal, e bueno... E que máis saber que vos poda inspirar a vos. Por exemplo, Molotov é un grupo que me parece alucinante. Me parece un grupo mexicano que ven aquí repudiado, tuvo un tema aí que se meteu con que non te haga Bobo Jacobo, que non te haga bruto ese puto, que é un magnate da comunicación e prácticamente foron exiliados e teñen unhas propostas moi interesantes. E mogollón, tío, que claro, eu aprendo de todos, do propio Manu Chao, como dixen antes, me encanta a súa forma de entender o concerto, que vai todo hilado, creando unha ceremonia chamánica prácticamente. Sí, flipame todo, sí. Hai algunha pregunta que non che fixéramos na entrevista e que che houvese gustado contestarnos? Ou contar? Que guai, me pasas la pelota en mi tejado, ¿eh? ¡Hombre! Hai que... Claro. Pregúntame, Toñito, por que eres máis humilde ou máis guapo? Ou máis moreno? E que eres? A ver, en principio sale humilde, non? Vale, pues está bien.
Claro, a priori sale humilde. É que saleche así humilde, Claro, claro. claro, Se te pero- preguntan, oye, ¿qué crees que soy, más guapo o humilde? Saleche humilde. Pero Pero despois... pensarlo bien. Non sei, pois buscas que deis aí como un legado, non? Así algo, pois basicamente eso, que se aprenda a vivir, joa, sabes, que cuestionarse as cousas, ser amable e tal, e sobre todo eso, mira, a humildade non ten ningún sentido, porque a humildade significa que pensas que eres máis do que eres. Por exemplo, cando ti che din que tens que ser tolerante, que significa ser tolerante? Xa. No, pero que significa? Mira, che fago unha pregunta, que escucha unha pregunta. Vale, che fago unha pregunta, que é ser tolerante? Ou a ti, que é ser tolerante? Pois para mí ser tolerante sería aceptar ideas que non coas que non estés estrictamente de acordo. Claro, ou personas que non son daqui ou Sí. tal. E por que nas vas a aceptar? Claro, eso implica que estás como nunha posición Sí, na que superior podes e ahora tengo que ser rechazalas. tolerante contigo, porque hostias, sabes a contradición. Mm. Hai moita vanidade nesa pretensión de tolerancia. Pois tratar de mirar a xente como ti, igual que ti, porque todo o mundo é igual que ti. Sabes? E ten as túas mesmas necesidades, entonces ser honesto nese aspecto, sabes? Entonces, bueno, non tratar de cultivar ningunha non sei, humildade rancia destas que non teña moito sentido, de postureo, ni unha tolerancia, non, mirar as cousas como, tratar de mirarlas como son, ni máis ni menos. E despois non facerse daño a un mesmo, porque é igual que te fagas daño, ti te vas facer daño mentalmente, pero facerse daño tamén ten moito que ver ca vanidade. E fai daño non a ti, pero fai daño a toda a túa familia. Saber que estás nun contexto de sociedade, nun contexto de familia e que eres responsable deso, sabes? Entonces, ser alegre e bondadoso é unha obligación para non molestar a nadie. Sabes? E pois a xente dalle igual, teus pais dalle igual que aprobes, que suspendas tal, queren que seas boa persona e que teñas dous dedos de frente, sabes? E que seas honesto. Sí. E despois o que seas, sabes? Pero esa é a base. Entonces, cultivar eso, sabes? Non ser emocional, non saltar á primeira de cambio. O auténtico guerrero é o que se domina a sí mismo, entendes? Os seus pensamentos, as súas historias. Iso é o que mola. Sí. Claro, por eso. Entonces non sei se isto vos vale para algo. E Claro que nos vale. sí, Por supuesto. pois alégrome, tío, alégrome. Eso, Entón, a templanza, dime. nos quedamos con guapo, non? Claro, os quedades con guapo porque non son nada humilde. Solo soy una cara bonita. Moi ben, pois cerramos cun tema, non? Sí, unha última Sí. petición. Ti tes unha... Bueno, aquí facemos unha cousa para enlazar aos artistas uns con outros. Tes unha pregunta de Carla Lourdes e Raúl Ben, que viñeron antes que ti e que lles fixo bastante ilusión saber que eras vale, o vale. seguinte. Sí. Que teño que... non trouxen as gafas, agora me despoñer en evidencia. Nós non limos a pregunta aínda. No, nin eu creo que poda ler, depende como sea a letra. Claro, non podo ler nin de coña. O sea, que lea A ver. por mí. Se non pusiera, vou buscar as gafas, si que. Pregunta, ten dúas preguntas. Sí. A primeira é cantos anos fai que compartes vida coa sachadora? Sí, perfecto, sí. 33. Perfecto. E a segunda que pon que é por placer personal, Para hacer el personal. beber a túa propia cerveza, a que leva o teu nombre, si ou non? Sí, é unha cerveza que está feita, o sea, aí, a parte aquí ao lado, son veciños vosos, está feita aí en Ponteareas, en Padróns concretamente, nun lugar, sabedes que iso todo era un val, non? Aí está Aguas de Mondariz, bueno, Sí. todo eso, bueno, pois esa agua que se fai a cerveza, non sei se sabedes, pero a cerveza realmente unha das cousas máis importantes é a auga. Realmente a auga, a cerveza é como a uva ao viño, o sea, vai nese punto. Sí. Cultivamos noso propio lúpulo e a auga sale dun manantial a 200 metros de profundidade e se recolle. Se fai unhas edicións moi limitadas desa cerveza e a maiores de ter o lúpulo e todo cultivado por nós ten o açaí. O açaí é unha planta que ven da selva amazónica. Vale, é como un superalimento, ten así un tamaño como se fora un arándano, nos deshidratámoslo e se mezcla ca cerveza. E está considerado un superalimento, ali o toman sobre todo porque fortalece o sistema inmunitario, pero tamén aporta cantidad de mineral, bueno, e dalle un aroma. Unha vez un tío dixo, esta cerveza huele como... Porque a cerveza Toñito de Poi non hai que vela a morro, porque tes que
tes que servila en vaso para que os É aromas como te cheguen. viño. Claro, non é cerveza. Claro, e ten ese toque amargo porque o lúpulo é amargo. Sabedes que o azúcar sabes, o azúcar metouse para comer sin fame. Entonces, as cervezas convencionales botanlle azúcar a todo para quitar ese amargor. Sabedes que o cacao é amargo, o café é amargo, Sí. bueno, pero en cambio, se entras no amargor auténtico do que é o lúpulo, esa cerveza depois non hai volta atrás. E sí, é genial. E Pois ti nada, tes que dime. escribir unha pregunta para o seguinte. Puxenche o nome, que só podes ver ti, non o digas, porfa. Sí. É bastante grande, se non o lees, a escribes despois. Escribes... Pero está, en No. principio, eu creo que Escribes está. Eu creo que está. Podes ver si queres quen é en función de... Hostia. Moi ben. Perfecto. Non digo Nada, cortamos, nada, sin problema, sin problema. Nada. Qué bueno, tío. Da túa parte. Vai, perfecto. Vai se escojonar. Vale, pues nada. Hasta aquí Hasta aquí. hasta aquí o cuarto programa de Entre Tema e Tema. Moitísimas gracias a todos por vir e a toda a xente que nos escoita. Eso es verdad, si queres presentar o tema que vas tocar para rematar. Wow, este tema, entonces vamos, pois mira. Sí. Pois mira, unha das veces que me perdín, a segunda vez que me perdíme indo ao río Mocoa. Isto é no Putumayo. Vou cantar un tema aí potente. Queredes magia? Facemos magia? Queredes facer magia ou non? Que non. Magia. Hai máis misterio no que vemos que no que non vemos, vale. Pois vale. Entonces, resulta que eu estaba pois nun feitío, unha cociñar estas medicinas e tal, que é o que me gusta aprender destas comunidades nativas, este tipo de sabiduría ancestral. Entonces, estes tipo de cociñas se fan moi lexos do río, moi lexos, a 1 kilómetro, 2 kilómetros dos ríos, pero necesítase moita agua para facer a reducción das plantas. Entonces hai que estar constantemente acarresando agua. E se cociña durante día e noite, durante a mellor unha semana ou a veces 2, depende. Quer dizer, son traballos moi extenuantes, pero que che poñen moi fuerte. A historia é que, como se cociña día e noite, eu iba ao río a coller agua e botala a esas ollas enormes para que reducira. Pero claro, como os digo que as cociñas están moi lexos dos ríos, porque aí de repente empeza a chover, tío, e flipas como medra o río, é impresionante. Nunha noite pode desbordarse todo. Entonces teñen que facer as cociñas moi lexos. Que conste que concretamente esta aquí no Putumayo, no río Mocoa, fixémolo máis ou menos, eu creo que estaba a 1,5 km ou 2 do que era o río Mocoa, e aínda así me comentaron o ano pasado así que se inundara todo ese territorio, que eu deixara cousas aí para volver, porque a veces deixo cousas, sabes, vou deixando a mellor, pois linternas ou tal, vou deixando así sitios para, bueno, e dixeron que arrasara con todo. Bueno, entonces, pois eu estaba acarresando con agua, entonces chego ao río, era de noite, collo agua no río, e cando quero volver ao feitío non vexo nada, está, pois é que non vexo nin o lume ni nada. Eu, wow, e perdíme, que decir, porque realmente eu tiña calculado máis ou menos un resplandor, pero algo debín facer mal que perdíme. Entonces, e me empecé a adentrar na selva e claro, non quería perder a referencia do río. Non quería perder esa referencia do sonido do río, porque entonces sí que estaba perdido completamente. Entonces, en canto desaparecía ese sonido, volvía outra vez ao río. E veña, e ora a ver por aquí. Entonces eu 2 pasitos para un lado, 2 pasitos para outro, e veña, adentrarse na selva outra vez. E veña, a ver se era capaz de vislumbrar ese resplandor. E veña, e iba, e nada, sigue, e se perdía o sonido do río, non, volver outra vez. Wow, madre mía, tío. Volvín a intentar unha vez máis, estaba co corazón a 1000, sudando, e dixo, ostras, ahora sí que la lía parda. E entonces volvín a adentrarme outra vez na floresta, na selva, e vale, vou e sigo sin ver ningún resplandor, e aí se dicen, vale, volvo ao río. Entonces por o ruido, pero claro, cada vez volví ao río nun sitio distinto, e xa estaba nun sitio completamente distinto, e entonces apoyeime, e había así unhas pedras, e había como se fora unha fervenza, sabes? O río tiña uns rápidos, entonces aproveitei para meterme no río porque estaba sudando, estaba extenuado, sudando, pero a tope. Entonces dixen, vale, deixei os baldes de agua ali e dixen, vale, vou meter no río para refrescarme. E ao meterme, pasou o que ides escoitar agora.
E eu pensei que era unha tribu, porque ali as tribus ahora están moi mosqueadas con nós, moi mosqueadas. As tribus non contactadas ahora xa lle chaman os tiraflechas, porque xa non se fían de nós. Por exemplo, eu notaba como hai anos, eu cando empecé a ir á selva, eu a primeira vez que tuve en contacto coa selva foi no 1989. E a primeira vez que cheguei á selva primaria foi no 2012. Imagínate o tempo que leva a chegar á selva. E cos contactos, todo o que significa entrar na selva. E estas tribus che reciben cos brazos abertos, porque queren que aprendas, queren que sepas o valor real, queren que sepas o que lle dicen aos empresarios. Esta é a riqueza é beber agua potable. Esta é a riqueza, non é, sabes, envenenar o mundo para qué? Para morrer o trágico que che van a meter na caixa non ten bolsillos, nin petos, Bueno, entonces, vale, pois había unha comunidade ali que nos avisaran que non pasáramos por ese territorio, que era un monte que chamaban Puerto Limón, é un nombre así un pouco raro na selva, pero os ríos, como son navegables, os sitios onde se pode deixar as canoas e tal, chamanlle puertos, Puerto Limón. E Mocoa, o río Mocoa e Putumayo é na parte de... Ti sabes que estás na parte de Colombia, Perú, Brasil, todo por aí, Ecuador, depende como fales. Se falen máis brasileiro, falan máis castellano, máis ou menos vas saber por onde estás. E esa parte está máis ben en Colombia. Entonces, ese Puerto Limón estaba unha comunidade que eran os tiraflechas, que ti vas por aí e xa che matan. Tínenche unha cermatana e che deixan listo. Outra cousa increíble que fai esas comunidades nativas, o veneno que teñen eles, teñen un veneno que chaman curare. Te imagínate, faleiche antes da capacidade cognitiva para adentrarse na selva semanas e volver por seus propios pasos, cando nós non andamos nin 100 metros. Bueno, pois eles generan un veneno que mata o mono e cae ao chan morto e comen a carne. O sea, imagínate o letal que se veneno e depois comen a carne, imagínate. E non necesitan abrir ratas nin torturar animales para experimentar. Teñen uns conocimientos increíbles. Bueno, pois esa comunidade nativa dali matábache se ibas por ali. Entonces eu metíme na agua, escoitei algo e pensei que era esa comunidade. Pero saquei a cabeza non era. Metíme outra vez na agua e volvín a sentir. Vim a sacar a cabeza e desaparecía. Metíme outra vez a cabeza na agua así, porque puseme os pés así, nas pedras, e metíme así, obviamente no río de correr, porque meterse nun río que este plácido, eso é moi peligroso, pero no que hai corriente é máis seguro. Entón metíme así, e ao final collín aire suficiente, metíme así, e vivín toda a experiencia. E que sabedes o que queredes saber que pasou aí? Sí, ahora ¿Sí? teño... Ahora tes curiosidade? Sí. Eso, alégrome. Que pasa, David? Oye, moitas gracias a todos por vir, É mellor estar aquí que roubando fruta, verdad? Claro. Vale, estábamos ca cabeza dentro da agua, non? Vale. Es benvido e es ben querido, é realeza. Hola, hola, es benvido e es ben querido, é realeza. Cura e é verdade, todo cura, todo sana e é verdade, todo cura. Cura e é verdade, todo cura, todo sana, amor e calma. Cura e é verdade, todo cura, todo sana e é verdade, todo cura.
cura e é verdade, todo cura, todo sana, amor e calma. Amén. E vou sentir como sente o corazón, batendo sempre pola vida, coa forza e o poder da creación. E vou sentir como sente o corazón, batendo sempre pola vida, coa forza e o poder da creación. Hai que aprender a comprender e confirmar que navegamos no misterio que é a vida, infinito seu olhar. Hai que aprender a comprender e confirmar que navegamos no misterio que é a vida, infinito seu olhar. E respetar o son de cada quen, sentir no irmán un mestre que te ensina o mal e o ben. E respetar o son de cada quen, sentir no irmán un mestre que te ensina o mal e o ben. E o universo armoniza o que contén, e só mirar para velo como é. E o universo armoniza o que contén, só mirar para velo como é. Amén. Moitas gracias, chicos. Moitas gracias. Pois. E despois cheguei directo ao feitío. É verdad. Pois nada, pois moitas gracias por vir a todos, de verdad. Sempre un placer aí compartir, verdad?